Como decía anteriormente, seguimos con estas músicas de Ferrolterra, que esta semana le toca el turno a Arroas Ferrolterra, y recibimos nuevamente a Daniel, que nos va a seguir contando más sobre este grupo tradi que nos encanta, y nos va a presentar otra canción para tener ahí en nuestra listita de música de confianza. ¿Qué tal? Buen día, Dani, muchas gracias por vir nuevamente. Sí, encantado de vir outra vez, sí. E máis veces. Pois, cando queiras. Pois, hoy temos para falar do Paso Dobre de Catabois. Sí. Un poquinho máis para o lado de Ferrol, que onte falábamos do... Alalado Couto. De Alalado Couto, grazas. Sí. Pois, de que va o Paso Dobre de Catabois? Moi ben. A mellor maneira de explicar os dous á vez, o de onte e o de hoxe, é o título do actual repertorio que estamos traballando é Trasancos Ferrolterra 1. Entonces, Trasancos, evidentemente, é tras o monte de Ancos, que é o que delimita o concello de Neda, que pertence a Bezoucos, e logo de todo o concello de Narón e Ferrol, que sería todo o que é Trasancos. Atrás o monte de Ancos está Ferrol e Narón. Entonces, claro, onte un tema de Narón e hoxe un tema do concello de Ferrol, que é Catabois, non? Moi ben, e de que fala este Paso Dobre? Pois escollimos un paso dobre para Catabois porque, claro, en Catabois é ben coñecido por toda a xente da Bisbarra, pola residencia de arquitecto Marcide e polo Camposanto, non? Onde están os difuntiños. Entonces, claro, para compensar un pouco a ansiedade que pode xenerar ter un parente ou un ser querido na residencia ou un difuntiño no Camposanto, dixemos, bueno, pois veña un paso doble ben alegre para Catabois, porque a xente de Catabois, por suposto, é como todo o mundo, e quere vivir, quere divertirse, quere celebrar o que hai que celebrar. Entón, este Paso Dobre é como unha homenaxe para Catabois, a zona. Sí, básicamente, mire, podo che recitar a letra porque é cortísima. Di Catabois, Catabois, vou camiño de Cedeira, Catabois, vou buscar unha maneira de parar en Catabois e falar con quen o queira, Catabois tra la porta de Neira. O sea, é un lugar de convivencia. Vou a ver se falo cos veciños, a ver que me explican e a ver se fago amistades alí, non? E falaches cos veciños? Sí, eu personalmente sempre vou, antes de compoñer un novo tema, camiñando hasta ese lugar. Camiñando? Si Dende San Felipe? No, alto, eu vivo en Faxardo, en Ferrol. Ah, vale. Pero claro, donde dou chegado andando, por exemplo, a Chamorro, fun andando para inspirarme para a marcha procesional da Virxe de Chamorro. Ole. Ou a Santa Uxía de Mandía tamén fun a Mandía, a igrexa de Mandía. Eu que sei, a Perlío fun andando, e de volta pola Ponte das Pías, non? E logo sei que coller o coche vaise, o sea, igual a Ponte de Omi xa collo o coche ou a Mañón. Claro, é unha etapa do camiño ingreso. Claro. Casi. Chegalle ben. E además, ide de volta, que non me queda un Pontedeu, me teño que volver a casa. Claro. Claro. Pois, vale, falábamos onte tamén dos integrantes de Arroas. Queres comentar un pouco, presentarvos aos nosos oyentes? Con nome e apelidos, sí. Sí, ¿no? todo. Moi ben. Pois tocando as flautas, o vento madeira, flauta, tanto o pito pastoril galego, que é unha flauta de pico, como a requinta, que é unha flauta traveseira de madeira galega, Bernardo Maiz, oriundo do Seixo, concello de Mugardos. Guitarra rítmica, Carlos Álvarez Quirós, además toca a guitarra afinada, unha afinación moi interesante para a música tradicional. E guitarra melódica, bueno, Carlos Quirós é de Ferrol tamén, criado en Caranza, agora vive en Esteiro. E guitarrista melódico con guitarra clásica, Pablo Purriños, que vive en Esmelle, mudándose
a Soaserra, concello de Cabanas. E un servidor, Daniel Sisto, con voz e percusións curiosas. Percusións curiosas. Bueno, onte tamén falábamos das percusións curiosas. Para o que se perdió o programa de onte, que sería percusións curiosas? Sí, eu apostei por garantizar unha percusión que facilitase os ensaios e dese a todo o mundo un ritmo moi estable, moi concreto. Entón, empecé con un frasco cheo de garabanzos para facer un shaker, pero regaláronme en Santa Cruz de Montaos, concello de Ordes, unha maraca de perdigóns que soa de maravilla, que lle tiven que cortar o rabo. Entón, con perdón, é unha maraca castrada, porque eu non agarro polo mango, sino que agarro a bola da maraca e o mango quedaba por aí como moi estorbón. Entón uso como o que se chama usualmente un shaker en inglés, un agitador, chaca, chaca, chaca. E logo, claro, como falábamos onte de doña Herminia e doña Maruja, que na cociña da casa encontraban de todo para tocar, ¿no? A botella de anís, a lata de pimentón, o caixón chileno. Un caixón de madeira, puxéronse a tocalo e ahora é un instrumento internacionalmente usado. No, hai xente que o coñece como caixón flamenco, pero eso naceu en Chile, por aí. Entón, eu que dixen que a ver que hai na cociña, e había un frasco de conservas de verduras, collín a tapa, a ver como suxeto isto ao pé, puxenlle unha goma, e entonces co tacón do pé, batendo contra o chan, ao ter a tapa de bota de conservas, fai ta, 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 e ese é o noso bombo. Cuidado que lle meto un micrófono con un compresor e peta no peito, en directo. En directo peta no peito. Tamén tedes no grupo un bailarín. Bueno, en algunha ocasión, a ver, últimamente bailou, refíreste a iso? Claro. Moitas gracias, honrame o comentario. Claro, polo grupo pasou xente que probou a bailar as nosas pezas, pero claro, como son temas novos, xa, no, e bueno, en concreto os bailadores e as bailadoras da Bisbarra, de Ferrolterra e o meu Ortegal son máis dados a bailar o que coñecen ben, pero claro, como Arroás ten un repertorio moi novo, pois foron experiencias esporádicas. De feito, tuvemos 2 espontáneas o ano pasado en Canido, que son irmás, que ben bailaron a xota de Canido composta por Arroás. Foi primicia mundial, Empezamos a bromear, oye, non hai un tema para aquí, para Canido, non tedes ningún tema. E un compañeiro dixo, que o saiba non, e dixen, cuidado, vos aínda non o sabedes, pero se hai que na baile, eu aquí cantoa. E cantei eu soliño ali, ca maraca e ca chapa de bote de conservas, e saíron 2 chavalas que son irmás dali de Canido, bailaron a perfecta. Foi un exitazo, porque foi en Canido, primicia a xota de Canido, creación de Arroás. Hai vídeo de eso? Dixo concretamente da xota de Canido non temos. Claro, foi un momento máxico, estaba todo, ademais foi na Sociedade Deportiva Recreativa de Canido, que ali son patriotas ao máximo, ¿no? De Canido. Entonces estaba a xente tan embelesada con aquel momento máxico, porque foi máxico, Xa, nadie tocou o móvil. No, que nadie agarrou o móvil, ao final houve aplausos e reverencias, todo o mundo de pé. Faltou decir viva Canido, pero todos sentimos no corazón que viva Canido. Xa. Pois agora mesmo quería falar sobre as redes de Arroás, porque non sei se onte as nomeamos, pero creo que sería un bo momento. Sempre tan acertada, Vitoria. Vamos ver, as máis usuais, por exemplo, Instagram e Facebook, a xente basicamente teclea Arroás Ferrolterra e xa está, aí está todo. Aparte temos o noso propio blog, pero por exemplo, se entran en calquera das redes, regularmente publicamos un código QR que leva ao noso blog ou enlaces ao noso blog. O blog é moi completo. Hai de todo, hai vídeos, hai textos explicando, hai as letras das cancións por escrito. Las das 103 pesas.
130. 130. No, cuidado, porque imos publicando o que está xa publicado. Vale. Digamos que temos na recámara, temos aínda pois unhas 115 temas. De momento estamos publicando as 15, 16 temas do primeiro traballo Trasancos. Pero despois de Trasancos xa ven Bezoucos, que xa é Neda, Fene, Mugardos, Ares, Cabanas, tal, toda a Península de Bezouco, e logo xa hai outro repertorio, 3, 4, 5, 6, así hasta 9, que de momento están na recámara. Ahora, compostos están e eu cantos todos os días. A diario. Pois mañá vamos preguntarte sobre as próximas actuacións, os próximos concertos de Arroás, a ver cando podemos escoitalos en vivo, pero hoxe nos vamos con o pasodobre de Catabois. Sí, perfecto. Escoitamos. Sí, claro. Veña, Sí, pasodobre de Catabois de Arroás Ferrolterra. Dani, moitísimas grazas por estar outro día con nos. Nos vamos co pasodobre. Gracias. Buscar unha maneira de parar en Catabois e falar